Durante 3 días, venres 15, sábado 16 e domingo 17, celebrarase a Feria de Noia, que chega este ano a súa sexta edición. A cita festiva promovida pola Concellería de Promoción Económica en colaboración cun grupo de hostaleiros integrados na Asociación Noia en Marcha contará este ano cun cartel de auténtico luxo, coas actuacións estelares de Los del Río, que repiten, e Azúcar Moreno. O nivel de actuacións que vamos a ter, con actuacións a nivel nacional, como son o viernes 15 teremos Azúcar Moreno, e o sábado 16 vendrán Los del Río, ao cual lle temos que agradecer a súa existencia, xa que foron eles os que se puxeron en contacto con nós, porque viñeron fai 2 ou 3 anos, non recordo ahora, un día de moi mal tempo, quedoulle mal sabor de boca e querían agradecerlle, sobre todo aos hosteleros aquí presentes, o bo trato que recibiron e poder deleitarnos cun concerto, bueno, pues de forma que polo menos o tempo nos respete. O formato da feria, que volve á Alameda, varía este ano en relación a edicións anteriores. En vez de casetas individuais, optouse por unha carpa con actividades abertas para todos os que desexen asistir. Dende a organización quixeron apartarse tamén das polémicas que dende os seus inicios ten esta cita festiva, considerada por algunhas persoas unha festa de fora, argumentando os moitos aspectos positivos que ten para a economía da vila. Vamos a primar un poquinho o que é típico andaluz, pero recalcamos, todo é comprado aquí, todo é feito aquí. Aquí vamos a ver o volumen de negocio, se é que o hai, porque non é tal negocio tan grande, pero bueno, intentamos que resulte. Vai ser todo para Noia, porque a xente que traballa de Noia, os ingredientes son todos comprados en Noia, e bueno, unha feira que pensamos que temos que seguir mantendo porque nos demandan. Ademais das actuacións musicais previstas para eses días, a organización ten previsto tamén instalar o venres na Alameda varias pantallas xigantes para que os que o desexen poidan seguir o encontro do Mundial de Fútbol de Rusia, que enfrontará a España e Portugal.